a todos. Imos a comenzar esta sesión de traballo por proxectos dende a Biblioteca Escolar, vendo dúas experiencias complementarias, pero unha dun centro de primaria e outra de outro centro de secundaria. Cando fale da de secundaria, xa direi que traballo por proxectos nun centro de secundaria dende a biblioteca, pois é unha experiencia, eu creo que máis singular, porque non se atopan moitas experiencias dende este ámbito, non? O primeiro que vai empezar a falar é Diego, que é profesor do CEI Canosa Rus. O ano pasado debutou nestas xornadas de Plan B. Ahora está deseando sair á palestra, pero estamos aí aguantando para que salga con todo o empuxe. Presentou unha experiencia en Canosa Rus. Ele é profesor de Educación Física, era o coordinador das TICs do centro, colaboraba con a biblioteca, pero non estaba realmente no equipo da biblioteca. Entrou o ano pasado no equipo da biblioteca fortísimo con este proxecto que ides saber todos. Ahora xa, por entrar en este proxecto, xa é coordinador de Plan B, esas cosas que pasan. Me parece que é unha experiencia moi interesante. El xa estivo en moitos centros do noso ámbito dando docencias, e sempre moi ben. Estou poñendo as expectativas moi alto para poñerlo un pouco máis nervioso, pero xa veredes a todos como vai estar moi ben a experiencia que conta. Quería agradecer primeiro ao equipo de asesorías de biblioteca e a Javier por a súa presentación, a vos por vir, a todo o equipo, a todo o claustro, que sen eles non poderíamos desenvolver este proxecto. Espero estar a altura e deixalo en alto porque o merece. Ben, primeiro quero presentarvos un pouco o que vou falar. Diego, queres que te pase yo las diapositivas? Sí. A ver, no, paso, mira, teño aquí, a ver si consigo... A ver. Aquí, pues aquí avance página, ¿no? Se acaba de quedar colgado, perfecto. Pues sí, pues ha ocurrido. Bien. Nada, primeiramente explicarei o papel da biblioteca escolar no centro. Non quero dar unha receita, simplemente a nosa experiencia. Noutro lugar, ao mellor, non funciona así, tampouco está mal. Tamén falarei un pouco contextualizando teóricamente en que nos baseamos para difundir, para realizar a organización previa e posterior do proxecto, as diferentes fases que tivo e as ferramentas TIC, unha pequena bibliografía e webgrafía que utilizamos para realizalo. A ver. Aquí, a ver, ahora sí se ve la flechita, ¿eh? Sí, pero... No, ahí no es. Pero mira, está la flechita que se ve ahí, pero no... Perdón. No quiere. No quiere ir. Las cosas ocurren. Este es el tuyo. Sí, ese é o meu. Lo voy a recargar. Sí, é que está, genial, non va a controlar isto. Porque o tes en web, non en local. Sí. Vale. Falo primeiramente sen a mentres carga, pois falando un pouquiño contextualizando o centro. O noso centro é un centro rural de liña 1, somos 17 mestres, o curso pasado, este ano somos 16. Temos en total 165 alumnos e alumnas. Quero dicir con isto que temos xornada partida, que creo que é algo moi importante no desenvolvemento dos proxectos, xa que convivimos moitas horas xuntos, somos capaces de levar moitas cousas adiante, porque todos os mediodías temos reunións, temos coordinacións, e sacamos moito das tarefas, moitas das actividades, pois as pensamos, as coordinamos neses momentos. Ben, quería poñer estas dúas citas que aparecen no último libro de Ken Robinson, de Escolas Creativas, que recomendo. Unha de Gandhi,
e a continuación que fai o propio Ken Robinson. Destaco, isto podemos aplicalo tanto ao Plan B. O Plan B naceu cunha serie de centros que foron involucrando, que se viu que funcionaba e foron atraendo a máis colexios, a máis centros. Isto tamén se pode aplicar ao propio centro. Non temos que empezar todo o claustro traballando por proxectos da biblioteca. Pero sí que temos que empezar. Cando empecemos, cando vexamos que todo isto vai collendo forza e se vai poñendo en marcha, cada vez imos a captar a máis mestres e o propio alumnado vai a requerirlles aos seus titores e titoras que traballen dese xeito. Por eso fala da revolución. Nós temos que ser o cambio que queremos ver e temos que provocar esa revolución. Esta imaxe, que tamén recomendo a súa visita, de Lara Romero, que é unha experta en pensamento visual, pon moi claras as cousas que quere explicar. Recomendo a súa visita porque tamén pode sacar proveito, ten debuxos sobre lectura e que podemos colocar nas nosas bibliotecas. Está en castelán, eso sí. Ben, por que isto? O faro ilumina o centro, a biblioteca. Pero quería dicir que non comezamos facendo este tipo de proxectos. Comezamos cando entramos no Plan B, hai 5 anos, eu 6 anos, eu non estaba aínda no centro. Comezamos de xeito moi potente, de xeito moi ambicioso, e claro, os primeiros cursos pois non funcionaron porque non podemos empezar de 0 nin a 50, temos que empezar aos poucos. E creo que necesito un certo tempo de meditación, de cociñar un pouco o traballo por proxectos, que o claustro se acostume a traballar co alumnado, tamén se acostumbra a traballar deste xeito, para posterior, sí, plantearnos metas máis ambiciosas. Aquí que quero dicir? Estamos na nosa zona de confort, na zona segura, onde traballamos, como sempre, traballamos moi ben, pero queríamos facer algo máis. Queríamos implicar máis ao alumnado, que o propio claustro tamén estivese máis implicado, e por iso nos lanzamos a aventura do traballo por proxectos. Estas serían as funcións da biblioteca escolar: dinamización da lectura, competencia informacional e tamén apoiar os mestres e mestras no traballo do currículo, que moitas veces, a nós se nos olvida ás veces. Temos que telo presente. Todo isto está dentro dos proxectos. Está todo. Non necesitamos irnos fora. Por iso consideramos que era o método máis indicado para este traballo. Esta definición do proxecto documental integrado de Rosa Piquín pareceme axeitadísima, pareceme moi boa, porque nos os proxectos realmente traballamos o tema. Neste caso era o sistema solar, pero desde a biblioteca, evidentemente, queríamos que aprendesen en os indicadores de avaliación que tiñamos, queríamos que aprendesen sobre o sistema solar. Pero realmente os obxectivos prioritarios eran que investigasen, se familiarizasen cos mecanismos de procura de información, que estuvesen un pensamento crítico, que soubesen avaliar unha web, se unha web é fiable, por que é fiable esa web ou non é, por que un libro ten un dato e contradi con outra fonte que podemos utilizar. Queríamos que se planteasen que teñen que ter un pensamento crítico. Por eso, esta definición pareceme moi boa, e por eso a traio aquí. Estas serían as fases, tamén seguindo a Rosa Piquín. Primeiro decidimos o tema, logo comentarei unha das conclusións que sacamos despois da avaliación que fixemos do proxecto, pero bueno, decidimos o tema. Neste caso, o tema decidiuno o claustro. Desde o equipo de biblioteca, está composto por 8 persoas, por 8 mestres e mestras. Cada unha seguimos traballando por ciclos, extraoficialmente. Entón, cada mestre, cada mestra trouxo un tema
que o seu ciclo lle gustaba. E, entre todos eles, pois, escollimos o claustro, escolleu o sistema solar. Logo, elaboraríamos un plan de traballo. Un plan de traballo que tamén logo desenvolverei con máis, bueno, un pouco máis esquemáticamente. Pois, o plan de traballo tamén é básico. Nos, ao principio do proxecto, pois, plantexamos unha serie de obxectivos, as competencias que queremos traballar, os mecanismos de avaliación e tamén as diferentes tarefas e actividades que temos previstas desenvolver ao longo das diferentes fases. Están estructuradas, como veremos logo, en fase de investigación, fase de análise e fase de difusión. Nos, a todo o claustro, lle entregamos non lle entregamos todo o plan, porque quizáis abrumaríamolo, pero si lles entregamos todas as tarefas, actividades que imos desenvolver ao longo do curso, e eles van escollendo o que lles apetece a eles e ao seu grupo, vale? Ao seu grupo de alumnos. Como vos digo, e volveino a decir moitas veces, o alumnado moitas veces tira do propio titor, moitas veces elas exixen que traballen dese xeito, que fan esas actividades que están vendo que outras clases están a realizar. Logo pasaríamos á execución do plan, parte importantísima, avaliar o proceso. Ben, según Gloria Durban, estas serían os obxectivos do proxecto documental integrado. Se vedes, coinciden coas diferentes fases. Procurar e recuperar información na fase de investigación, analizar e realizar o tratamento de información na fase de análise e comunicar e aplicar na fase de difusión. Vale, todo isto era pois, a base teórica que utilizamos nós para o noso proxecto. Este é un canvas que proporciona o Grupo Conecta 13, que está, entre outras persoas, coordina Fernando Trujillo, que é un profesor da Universidade de Granada, un referente en traballo por proxectos, que dun xeito moi claro, moi esquemático, nos presenta o proxecto en global. Este documento deberíamos telo pois, na nosa biblioteca para consulta, se algunha vez pois, alguén ten algunha dúbida ou alguén está un pouco perdido. O primeiro que facemos é o produto final. O produto final é a última actividade, o que queremos que saia de todo ese proxecto, de toda a investigación, de todo o análise que fixo o alumnado, ese é o produto final. No noso caso era realizar un planetario e unha exposición ao redor dese planetario. Como vedes, está relacionado con competencias clave, está relacionado cos estándares. Non relacionamos todas as actividades, todas as tarefas cos estándares de aprendizaxe, porque é imposible. Pero cada tarefa e cada actividade presentamos aos titores que as queren traballar por lo menos unha ou dúas pingas, unha ou dous estándares que poden utilizar para avaliar despois ao seu alumnado, que están relacionados, para que o llevesan. Nos en educación infantil traballan por proxectos, moi ben, infantil eu creo que é a etapa na que mellor traballan por proxectos, porque están moi acostumados, teñen moita experiencia e o fan xenial. En primaria tamén traballamos ben, pero traballamos con libros, pero os libros son aí un péndulo que temos que nos quita tempo, que nos agobia e que fai que deixemos pasar oportunidades moi interesantes para a aprendizaxe do alumnado. Por eso nós queremos relacionalo. Evidentemente, cada actividade, cada tarefa pode estar relacionada con case todos os estándares, ou con moitos deles. Pero nós escollemos un par deles para que teñan unha referencia e despois cada titor, cada titora o enfoca como el lle cadre na súa programación. Ben, os recursos que utilizamos son, utilizaremos os fondos da biblioteca escolar, utilizaremos a biblioteca de aula. A biblioteca de aula pode nutrirse de algúns dos fondos, dos materiais que temos na biblioteca escolar, e tamén requerimos a implicación das familias e do claustro. As familias, saberedes que tamén teñen o seu papel fundamental. En canto a organización, hai actividades e tarefas que son a nivel de centro, que son grupais, e hai outras que son individuais, que se realizan dentro da aula. E cada titor, por exemplo, un titor ou unha titora, quere facer esta actividade a nivel de aula,
pero o resto non lles parece interesante, e xurde da propia aula, pois perfecto, nos incorporámola. E despois hai unhas actividades comuns que nos propoñemos, nunca impoñemos nada, simplemente propoñemos, e quen queira se incorpora. É un proceso flexible totalmente. Poden tarefas que nos digan, bueno, pois esta tarefa pois non nos quedará ben, ou podemos, e nos aceptamos. O fundamental é o diálogo, realmente, adaptarnos ao noso centro, adaptarnos aos nosos compañeiros e compañeiras. Nos non queremos agobiar con tarefas, non. Non exiximos nada, pedimos. Pedimos e nos dan moito máis, moito máis. As tarefas están, pois, como vos dixen antes, estruturadas nas diferentes fases e a difusión. Difusión que realizamos ao final, pois, con unha página web, a través do blog, pois, semanalmente, e na web do centro, pois, tamén imos poñendo algún tema, pero o fundamental está no blog da biblioteca. Ferramentas TIC están aí, non todas, utilizamos máis, pero non son obxectivo. Estas ferramentas nos solucionan problemas. Non son ferramentas superfluas que están aí, que, bueno, vamos a traballar cos TICs para que quede chulo, non. Queda chulo, pero nos solucionan problemas. O blog, por exemplo, nos solucionou o problema de comunicación. Creemos que as familias non están no centro diariamente, pois a través do blog pois podíamos comunicarnos mellor e facer saber o que estaba realizando o propio alumnado no centro. Na avaliación, pois utilizamos a autoavaliación por parte, facilitamos unha rúbrica, e o alumnado autoavaliouse. Desde primeiro, é dicir, en primaria, en educación infantil, pois avaliaron os propios titores a través das asambleas e logo nos foron comunicando pois as súas opinións. Tamén realizamos un cuestionario que enviamos ás familias e tamén o colocamos a través dun formulario Google na página web do proxecto e no blog, ademais da propia avaliación que fixemos desde a biblioteca dos indicadores que utilizamos. Iso é todo o proxecto, vale? Ese cadro está todo o proxecto aí dentro. Con un vistazo, pois xa sabemos o que se estivo a facer. Ben, estas son as fases. Como vedes, coinciden cos obxectivos de Urban. Fase de investigación, fase de análise e fase de difusión. Ben, esta é a implicación que tivo todo o centro. Está todo o centro aí. Alumnado, familias, titorías, mestres especialistas, equipo de dinamización, equipo TIC. Comentovos agora o alumnado. O alumnado, dixenvos antes, o primeiro tema era decidilo. Unha das conclusións que sacamos ao final cando realizamos a avaliación deste proxecto foi que queríamos darlle máis protagonista ao alumnado. Non se implica moito, pero creíamos que se podía implicar máis aínda se eles mesmos escollían o proxecto. Por este motivo, en xuño, rematamos en maio Rus entre planetas e xa comezamos en xuño a pensar. Porque, claro, tiñamos que telo todo en setembro xa ben pensado para comezar rápido. Pois xa preparamos 3 vídeos con 3 temas que escolleran nas aulas e que transmitiran ao equipo de biblioteca os titores. Nos transmitiron, bueno, evidentemente non había os que foron elixindo por aulas. Nos despois, pois xuntámonos e foron 3 temas, que era banda deseñada, pintura e os dinosaurios. Creamos 3 vídeos, bueno, creamos 4 vídeos porque había unha educación infantil de pintura que non cadraba moi ben, entón fixemos outro un pouco máis simple, que era máis chamativo, pero aínda así, claro, o claustro quería que saíse pintura, pero os nenos sabemos o que querían, non? Vale, este o que saiu son vídeos moi curtos, para eles os vían nas propias aulas o vían e despois votaban. Fixemos cada tema, tiña unha cor para utilizalo despois cos nenos e nenas de infantil. Non hai sonido, non hai son. Non hai son. Bueno, tiña música moi chula.
Ben, pois escollían por cores, con os nenos de infantil, pois o tema da pintura era o vermello, o tema da banda deseñada era o verde, e o tema dos dinosaurios era o azul, vale? Eles escollían, non tan rigoroso como nos explicou onte Juana, que votaban en urna, cos alumnos e alumnas de sexto sendo os que realizaban o reconto. Fixémolo nós nas propias aulas, e isto é un pouco o traballo. Vale. Esta foi unha das conclusións que sacamos da fase de avaliación, vale? Por iso é importante facela sempre ao final, porque nos vai a dar datos moi importantes, moi relevantes sobre aspectos que o mellor nos pasaron por alto está na página web do proxecto, se queredes oílo con música. Ben, as familias pois colaboraron achegando diferente tipo de material, tamén visitaron o centro, pero como veredes tamén podería ser mellor. As titorías traballaron nas súas aulas, os mestres especialistas veredes que fixeron, o equipo de inmunización, o equipo TIC. Isto explícito máis adiante. Ben, comezamos formulando a pregunta. Que queremos saber sobre o sistema solar? E que sabemos, é o típico comezo do proxecto. Vale, comezamos a planificar actividades. A primeira que planificamos foi unha visita á Casa das Ciencias da Coruña, onde visitaron toda a Casa das Ciencias, visitaron o planetario e, ademais, agrupámonos en educación infantil, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto, viron unhas películas adaptadas ás súas idades relacionadas coa temática, co espazo. E xa foi o punto de partida onde todo o alumnado foi consciente de que este curso íamos a traballar este tema. Tiñamos exposicións permanentes, tanto na biblioteca escolar como nas dúas entradas. A nosa biblioteca, se a frase da biblioteca é o corazón do centro, no noso caso é, porque está no centro, tirando un poquinho á esquerda, ali está a nosa biblioteca. Quero dicir, os nenos e nenas de infantil e primeiro entran por un lado, terceiro, cuarto, quinto e sexto entran por outro. Pois, en cada zona, en cada entrada, tiñamos libros adaptados ás súas idades, relacionados coa temática. Na audioteca, ademais, o mestre de educación musical preparou unha exposición sobre Gustav Holst, que é un compositor inglés que tiña unha obra dedicada aos planetas. O alumnado tiña unha serie de preguntas que lles incitaba a coñecer máis sobre tanto o autor como a súa obra. Vale, este é o problema. Que sonidos hai, Sí, no, pero agora teño que sair. É que aquí tiña un cluster. Está aquí. Vale. Grazas. Este é un cluster, é un póster interactivo no que facilitamos aos mestres pois diferentes recursos na web para que podisen comezar a traballar. Por exemplo, aquí pois pinchando pois nos aparecería algo, vale? En cada unha dos enlaces pois tiñamos diferentes actividades, diferente información, seleccionada polo equipo de biblioteca. Tamén fixemos unha exposición con parte do material, parte quedou nas aulas, parte foi exposto na zona de exposicións que chegaron os nenos coas súas familias. Visitou o centro Pedro Pablo Campos, que é un astrónomo da Universidade de Santiago. Previamente o alumnado nas súas aulas preparara esta visita, preguntándose que queremos saber desta persoa que nos vai a vir a contar cosas sobre a profesión de astrónomo, e el mesmo adaptou moito as idades ás súas exposicións. Por exemplo, foi máis un debate que unha exposición magistral dun astrónomo que nos ven visitar. Foi un debate, unha das preguntas que lle facían os nenos era canto tempo estaba mirando polo telescopio, canto tempo dedicaba. El se explicaba que a maior parte do tempo estaba facendo cálculos matemáticos, non pouco tempo estaba mirando o espazo. Datos como ese, que a eles lles resultaban curiosos, pois enriquecían moito a información que recibían desta persoa.
Ben, tamén saímos a un obradoiro que había en Carballo sobre a carreira espacial e o labor dos astronautas, e ali estaban, pois, practicando. Tamén, aparte do traballo que nos propoñíamos, as aulas seguían o seu movimento diario e traballaban según a motivación do propio alumnado. Por exemplo, eses son os nenos e nenos de quinto de educación infantil que decidiron crear o seu propio planetario, ademais do produto final. Os nenos e nenas de sexto investigaban sobre as constelacións. Cada aula seguiu tamén o seu ritmo. Nos facilitábamos información e facilitábamos recursos. Vale, estas son as aportacións dos diferentes equipos e mestres do centro. O equipo de dinamización da lingua galega quiso centrarse no próximo aos nenos e nenas. Por iso elaborou unha ficha onde tiñan que escribir a influencia da lúa na vida cotiá. Na vida cotiá, e os nenos respondían coas súas familias. Vale, aí vemos... Bueno, vemos que podía ser influencia sobre as persoas, sobre os cultivos. Con isto elaboraron un libro con todas as fichas e tamén elaboraron un cartel, que logo veremos. O equipo de escolares participou na coordinación dos diferentes festivais de Nadal e de Entroido. No Festival de Nadal, os nenos e nenas representaron diferentes cancións e bailes relacionados co espazo. E no Nadal íamos todos disfrazados de algún motivo, de astronautas, de planetas, de foguetes. E tamén fixemos a representación de Acrosport. O Acrosport xestionouse desde Educación Física. O Acrosport é un deporte que combina acrobacias e equilibrios grupais xunto con música. O propio alumnado foi o que seleccionaba a música, o propio alumnado foi o que seleccionaba a temática, tiñan que buscar películas ou obras relacionadas co espazo, algún escolleu Star Wars, outro grupo escolleu o Big Bang, a creación do universo, e tiñan que representalas cos seus corpos e fixeron no festival no Entroido. O mestre de educación musical e a mestra de lingua estranxeira prepararon cancións, algunhas relacionadas co espazo, e que utilizamos tamén para darlles algún dos vídeos. Os mestres de PT e a ele apoiaron desde as súas aulas e tamén contribuíron á decoración do centro. E o equipo de dinamización das TIC, ademais de facilitar recursos, ferramentas TIC, artefactos TIC, tamén contribuíu no desenvolvemento do concurso. O concurso, quería falarvos tamén da gamificación. O xogo, temos que aprender a través do xogo. O xogo é, o máis motivante para os nenos. Se lle planteamos ao mellor unha tarefa, escríbeme, no caso do curso pasado, escríbeme nunha folla o dato que ven en tal libro, vale, pero se plantexas como un concurso, como unha tarefa divertida, como un xogo, o mellor é máis atraínte. O curso pasado planificámoslo como a través do blog, tiñan que responder a diferentes preguntas nas que tiñan que buscar información nos libros que había na biblioteca, nos dábamos asignatura, explicábamos, tedes que buscar, o que agora non me lembro, pero bueno, tiñan que buscar datos no libro, tiñan que atopar o libro, tiñan que saber a organización da biblioteca, tiñan que saber buscar unha asignatura dentro desa organización, e logo tiñan que abrir o libro e buscar onde estaba. Como este sistema nos pareceunos ao final un pouquiño competitivo, xa que a ver quen contesta antes, claro, a noso principio, puntuar os máis rápidos, pareceunos máis xusto. Pero este ano xa o cambiamos. Presento-vos, este era o do curso pasado, vale, explorando o universo, diferentes preguntas, dámosles puntos, e despois sumábanse, e había uns premios, simbólicos para os que respondían.
este curso con dinosaurus plantexámoslo de forma diferente. Queríamos que fosen paleontólogos, entón, propuxémoslles que se querían ser paleontólogos, cubrisen o pasaporte de dinosaurus. Aquí facemos diferentes preguntas, teñen que citar a fonte onde a sacan, teñen que citar tanto título como nome do autor, a pregunta e a resposta. Cando teñen a primeira, damosles uns adhesivos. Os adhesivos péganse por detrás, que é un crevacabezas. Cando teñen completo todo o crevacabezas, pois puñámoslle o pasaporte por diante e plastificámoslo co seu nome. Dámoslle, esas son paleontólogos dinosaurus. É un xeito, queremos de motivar, simplemente, é unha forma de motivar ao alumnado para que participe, para que utilice a biblioteca, para que saiba, adquiera os recursos para buscar información. Despois temos a fase de análise, onde tiñamos que investigar cada aula sobre un planeta. Esta procura debería de ser máis libre. Quero decir, sería o propio alumnado que teña que escoller a que planetas se ia a dedicar a estudar, pero tiñamos o produto final que era o planetario. O planetario ten 8 planetas e o Sol. Entón, nos temos 9 aulas. Non queríamos que houvese planetas duplicados, que houvese ocos no planetario, polo tanto, foi unha selección, digamos, guiada. Elixiron eles, pero de forma guiada. Vale, dentro deste, pois tiña que buscar información, crealo físicamente, pensar como ian crear o planeta, que características físicas tiña, que distancia estaba da Terra, que distancia estaba do Sol. Eles decidían a información que buscaban. Un exemplo, o Neptuno, os nenos e nenas de educación infantil tiñan a Neptuno. Neptuno é de cor azul, é un planeta gaseoso, e un día chega a titora e dime, mira, Neptuno ten unha tormenta permanente que é de cor negro e vai quedar moi feo eso. Non pode ser, queda moi bonito azul e tal. Bueno, claro, eu expliqueille que o planeta tiña que adaptarse ao máximo á realidade que poidamos e que se tiña unha tormenta de cor negro, que logo veremos, pois tiña que tela, non había máis. Ao final fixo así. Os nenos, cando pasaban e vían o seu planeta, explicaban a todos, mirade, ali está a tormenta, a tormenta. Bueno, para eles era un orgullo ter ali o seu planeta en real, eles daban datos e coñecían moitísimo sobre o planeta. Eran nenos de quinto de educación infantil. Impresionante. Ben, xa entraríamos na fase de difusión. Moitas veces, moitos de vós facedes traballos maravillosos, proxectos maravillosos, pero ben por falta de tempo, ben por outros motivos, deixamos de lado a fase de difusión. A fase de difusión é unha das máis importantes, porque é o que dá relevancia, o que decía Gemma antes, marketing. Temos que facerlle ver ás familias, facerlle ver ao propio alumnado que o seu traballo é recoñecido fora, que o que fan aquí ten relevancia, é importante, é moi grande. E nós temos que contribuir a ese recoñecemento. Por este motivo, fixemos unha invitación a visitar Expo Rusa Entre Planetas, a inauguración. Fixemos esta invitación, pois, contando con cálculos optimistas 40 persoas. Nos parecía ben, 40 persoas. Tiñamos xa preparados dous espazos, unha biblioteca, onde ian ver as videografías que preparou cada aula, e arriba, onde ian explicar os propios alumnos, non todos, porque é un espazo moi pequeno, entón, ali ian explicar o que aprenderan, o que era cada planeta. Ben, recibimos case 100. Aquí nos foi todo dicir, bueno, ahora que facemos, tivemos que improvisar. Os nenos e nenas de sexto estaban creando
pois diferentes obxetos artesanais para vender para a súa excursión de fin de curso e decidimos, vale, montamos unha feira, que pasen pola feira, danlle cartos aos nenos e nenas de sexto para que se vayan de excursión e a nos solucionanos o problema. O problema que tiñamos era de espacio. Polo tanto, agora, logo veredes. Ben, isto é o panel de investigación, aquí íamos colocando toda a información que íbamos recollendo, cada aula iba aportando o seu gran de area. A espiral son, cada alumno e alumna recibiu unha espiral, unha estrela, na que tiña que escribir un adxetivo ou un sustantivo que lle suxería o planeta que estudara. Pois quente, frío, bronzano, o que eles lles indicaba. Este é o cartel que fixeron desde a Dinamización de Lingua Galega sobre crenzas da Lúa. En cada papeliño, pois, é unha crenza que foron seleccionando de todas as que foron chegando. A lo mellor había algunha repetida, foron colocando. Aquí non hai ninguna repetida, aquí están todas filtradas. Ben, este é o camiño de estrelas. A entrada do centro tiñamos unhas estrelas no chan na que estaban escritos frases, citas, refráns que relacionados co universo, co sistema solar, coas estrelas, co espacio. Vemos un pouco. E aquí é onde contribuíron o alumnado que vos dicía antes coa súa acción, Over the Rainbow. Fixeron moi ben. Ben, agora veremos todo o recorrido do que era Esporus entre planetas. Esporus entre planetas, saberedes o espazo, aínda que dividimos as familias en 3 grupos, seguía sendo pouco entre os nenos, e non podía estar todo o centro. Por iso, o que vos falaba antes de solucionar problemas. Utilizamos Hangouts para retransmitir en directo a exposición. A explicación do alumnado pois foi retransmitida en directo tanto para as aulas, cada aula estaba vendo o que estaban dicindo os seus compañeiros e compañeiras, quen quisese desde casa pois tamén podería acceder. Pese a mala conexión que tiñamos, pois cortouse un minuto, creo que en todo o tempo, e a calidade de imaxe non era HD, pero percibíase o que estaba pasando. Ben, isto é a exposición. Vale, aquí comezamos coa entrada. Na entrada temos o cartel que fixeron para o proxecto, foguete elaborado por Educación Infantil. Unha parte da exposición que estaba fola con libros para nenos de infantil de primeiro e segundo. Este é o cartel de Crenzas da Lúa, que estaba aí exposto. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aquí aos lados recibíanos 2 foguetes, tamén elaborados desde as clases, o panel. Aquí temos toda a información que tiñamos sobre astrónomos, diferentes obras artísticas, tanto películas como libros relacionados, sobre as constelacións, algunhas novas que aparecían sobre a Lúa. Estos son os monográficos que fixo cada aula. Tiña un soporte para acceder ás videografías que logo veremos. E, ademais, no planeta, tiñamos con Aurasma un link tamén a estas videografías. Vale, estes serían os planetas.
5 minutos. Esto está na web, vale? Se queredes completalo, está ali. Vale, ahora estarían as bibliografías. Cada aula fixo un vídeo no que combinaba tanto as palabras que expuxeran os seus nomes, as palabras que expuxeran na espiral e unha pequena información sobre o tema. Vemos esta de Venus, que son os de nenos de nenas de primeiro. Vale, primeiro temos planeta. Aquí están os nomes. Aquí temos as palabras que estaban escritas, pois tamén estaban coa aplicación Tagul, que tamén é online, pois fixemos online, que fixemos esta nube. Este era o vídeo. Bueno, paso aquí que de cando fala. I'm just another girl painting all the pictures in the sand. They fall into Venus é o segundo planeta do sistema solar despois de Mercurio. É o máis semellante á Terra e chámase planeta segundo da Terra. É coñecido de súa antigüedade. O planeta Terra e Venus formáronse na mesma época, a partir da mesma nebulosa. Expresión oral, memorización, búsqueda de procura de información, filtrala, analizala. Vale, son nenos de primeiro, vale? Non poños de sextos, tampouco, é que se vese moi claro que isto funciona, Esta metodoloxía é moi motivante, dá resultados, nos o notamos. Ben, esta sería, teníamos na fase de avaliación, esta sería a coa que se avaliou o propio alumnado, que lles felicitamos desde bibliotecas, desde a biblioteca escolar. O cuestionario das familias, que era este, vale, co formulario Google, pois só podían responder, tiñan que entrar e responder, vale, podían expresar as súas opinións. Botamos en falta, tamén o levaban na man os alumnos e alumnas, pero decidimos tamén facilitarlo de forma online porque nos parecía que era máis sinxelo, o mellor parecíalles máis adecuado. De todas formas, faltou críticas constructivas, faltaron, eran todo, bueno, as que contestaron foron moi boas, pero sabemos que non fixemos todo ben. Ben, os indicadores da biblioteca. Aquí é onde nos analizamos realmente o que funcionou e o que non funcionou. Por exemplo, unha das cousas foi a temporalización da exposición. Foi o 20 de maio. Estaba xunto á celebración de letras galegas. Foi unha carga de traballo impresionante que a verdade é que son moi bons os nosos compañeiros, tiraron para diante, pero foi moita carga de traballo. E non sabémolo. E xa tomamos nota e comprendemos que non podemos facelo así. Temos que espaciar máis, temos que pensar o mellor as datas e temos que cambiálo. O protagonismo do alumnado na elección do tema, que eso sí xa o fixemos en xuño, e maior comunicación coas familias. Ainda que eran positivas, moitos nos indicaban que non foran conscientes do proceso, que se enteraron ao final, que ás veces os nenos e nenas lles chegaban falando do que facían, dos planetas, que se sonaba así un pouco raro. Entón decidimos tamén involucrar máis as familias e que as familias acudisen con máis frecuencia ao noso centro. Por diferentes tarefas, non tiñan que estar relacionadas todas co proxecto. Pero agora veñen a contar contos, cada semana ven un pai e unha nai, visitan o centro, ven o que estamos a facer. E digamos que eso creemos que nos vai axudar a que este curso, pois, o proxecto teña máis difusión entre eles. Estas son algunhas das ferramentas TIC que utilizamos. Non son obxectivo, son solucionadoras de problemas. E se non solucionan problemas, son superfluas. E se son superfluas, son innecesarias. Vale? Esta é unha pequena bibliografía que queda aí. Webgrafía.
E quería rematar con esta canción e esta cita, porque quero rematar cunha Hoy visión... será mi primer día y mañana también y el resto de mi vida. É un grupo andaluz, os atlánticos, mi primer día. Para nós, todos os días son o primeiro día. E con a frase de Van Gogh, que sería da vida se intenta algo novo. Se hai un problema, non pasa nada, ten solución. Temos que ter unha visión optimista, constructiva. Estamos facendo moi ben, simplemente temos que pararnos a analizar todos os datos dos que dispoñemos. Temos unha metodoloxía que funciona, que motiva ao alumnado, que motiva ao profesorado, porque cando o profesorado ve motivado ao alumnado, nós tamén nos motivamos. Eu, cando vexo os nenos implicados na biblioteca buscando, a mí, bueno, me subo ánimo, moitísimo, moitísimo. Cando vexo os nenos de 3 anos chegar a investigar, pois, me veño arriba. E nada, hoxe é o vosso primeiro día, hoxe é o noso primeiro día, e adiante. Moitas grazas. Contacto persoal e contacto á biblioteca se queredes preguntarnos algo. Grazas. Bueno, ahora, casi sin tránsito, vamos a escoitar a Begoña Otero. Begoña é profesora, ela foi directora, orientadora, coordinadora, non sei se coordinadora da biblioteca ou membro do equipo da biblioteca. Vai presentar como a través desta asignatura que comezou este ano, Investigación e Tratamento de Información, se pode realizar traballo por proxectos nun centro de educación secundaria. Vai falar ela e despois queríamos ter un tempo ao final para poder facerlles a Diego e a Begoña algunha pregunta sobre o que están amosando. Adiante, Begoña. Bueno, gracias, Javier, pola presentación. Eu darlle enhoraboa a Diego e a todo o seu centro porque me parece un proxecto moi potente, moito traballo, sobre todo. Hai moito traballo detrás. Bueno, Javier dixo que eu iba a explicar como se pode traballar desde esta asignatura nova que é Investigación e Tratamento de Información, pero o que vou facer é ao revés. É como chegamos a preparar un material para traballar en esa materia, que é o camiño máis que o produto final que abordaremos tamén. Bueno, tamén teño aí unha cita, esta é unha cita legislativa simplemente de como se engancha todo este do traballo por proxectos e desde a biblioteca no currículum, porque a veces pensamos que cando facemos estas cousas perdemos o tempo e eu creo que é justamente o contrario, que cando estamos de verdade facendo cousas, non? E está perfectamente recollido, este o de secundaria, obviamente, porque eu traballo en secundaria, non? Ben, e entonces isto engancha perfectamente con esa materia que é a materia de libre configuración autonómica para primeiro ou segundo de ESO, investigación e tratamento de información. E isto ven ao caso porque nós fixemos unha proposta, unha compañeira e eu, Elena, unha compañeira do centro, unha proposta para desenvolver esta materia de investigación e tratamento de información a través dun curso Moodle, o típico curso de aula virtual, que ahora mesmo está colgado na nosa aula virtual e que logo vai estar a vosa disposición, bueno, ahora xa está a disposición vosa na nosa aula virtual, porque está aberto, pero logo estará subido pois ao espazo Avalar, e entón aí xa todo o mundo poderá usalo. Ahora mesmo tamén, se alguén entra na nosa aula virtual, pois está aí, xa a súa disposición. Ben, pero antes de abrirvos o curso, eu quero explicarvos como chegamos aí, que me parece que era onde eu quería ir. Ben, o punto de partida desta historia ven porque cando eu formaba parte do equipo de biblioteca e se impartía en primeiro da ESO aquela materia, chamémoslle de alguna maneira, porque non era unha materia, pero hai que chamarlle de alguna maneira, proxecto interdisciplinar en primeiro da ESO,
Como membro da biblioteca, empecé a coordinar esa materia xunto cos titores. E todo isto empezou porque uns anos antes a miña compañeira Elena e eu empezamos a querer formarnos en aprendizaxe cooperativo. E cando empezamos a formarnos en aprendizaxe cooperativo, ela, que tiña a súa materia, que de tecnoloxía, foille moi fácil poñelo en práctica, pero claro, eu non tiña ningunha materia na que poñelo en práctica, porque eu son orientadora. Entón, lle pedín aos profes que coordinaban o proxecto interdisciplinar se me deixaban un pouco meterme aí na materia esa. E o primeiro ano o fixemos en un trimestre, o último trimestre, e traballamos, ni siquiera vos lo traio aquí, porque foron os inicios e non está tan ben elaborado, traballamos un pouco sobre Malala. Vos sabedes quen é Malala, esta rapaza paquistaní, bueno, foi aquel ano cando ela a tirotearon e empezou toda a historia a salir na prensa, non? Bueno, e entón, no terceiro trimestre empezamos a traballar con aprendizaxe cooperativo, facer un pequeno proxecto con unha páxina web investigamos sobre Malala, que é o que lle pasaba a Malala a través de aprendizaxe cooperativo. Vimos que aquilo era potente, que o traballar en aprendizaxe cooperativo e por proxectos daba xogo e decidimos facelo todo o curso, porque un trimestre non daba para nada. Entonces, o seguinte ano traballamos sobre as danzas tradicionais en Cangas do Morrazo. En Cangas do Morrazo ten 3 danzas tradicionais declaradas de interese turístico. Entonces, unha delas se bailaba na parroquia na que está ubicado o centro, pero había outras 2 máis que investigamos sobre elas, aínda que afondamos un poquinho máis na que nos tocaba máis cerca, por aquilo de que, como tiñamos que priorizar, pois priorizamos na que nos tocábamos. Ben, entonces, empezamos a traballar nas danzas tradicionais e fomos creando, como ben di Diego, para difundir e para ir contando o que íbamos facendo, creamos un blog. Bueno, esta é a última entrada e simplemente aquí estamos celebrando, logo nos presentamos os 2 premios que desde o Plan B, desde o Servicio de Bibliotecas Escolares da Consellería convocaron, bueno, e nos presentamos o premio e nos lo concederon. Pero o blog tiña, aparte de que na parte central íbamos contando o que íbamos facendo, tiña nas 2 columnas, na esquerda e na dereita, tiña na esquerda, aquí tiña todos os documentos para que íbamos traballando, grupos cooperativos, como facer unha investigación, todo o que íbamos facendo, e na dereita eran páxinas ou enlaces necesarios para a investigación. E na columna central íbamos contando o que íbamos facendo. Tiña unha función tamén de repositorio de contidos e tamén de difundir non só as actividades, sino todos os documentos que se ian creando. Ben, se traballou por proxectos, ese ano, o produto final, como di Diego, foi que os alumnos, esos alumnos que vedes aí, no festival de final de curso bailaron a danza tradicional que se baila na nosa parroquia, que é Darbo. O 8 de setembro se baila esa danza, nos a bailamos no festival de final de curso, para o que a presidenta da asociación que promove esta danza veu a ensinarnos a bailar a danza. O profe de Educación Física, que este de aquí, que era titor tamén de primeiro, se aprendeu a danza, e hubo que... E bailamos unha parte da danza, porque é complexa, ten danza contra danza, bueno, bailamos unha parte, porque senón era moi complexa. A outra titora do outro primeiro, pois por sorte tamén sabía bailar algo, bueno, eso foi un pouco para e tamén nos enseñaron a facer os gorros, que son estes gorros que vedes aquí, que eles o bailan con flor natural, nós o fixemos con flor artificial, porque senón na elaboración a flor murcharía e non valería. Fixémolo con flor artificial, pero fixeron o gorro e puxeron ese día, bailamos a danza. Ben, ese foi o primeiro ano. E o fixemos sempre, con 2 premisas que logo me deterei nelas. Aprendizaxe cooperativo e traballo por proxectos. Sempre traballando en grupos cooperativos. E cada grupo cooperativo se ocupaba de investigar. Se investigou sobre o que era
a parroquia no que se bailaba a danza, para contextualizala, se investigou sobre o baile, como se bailaba, a música que acompañaba a danza, e tamén todos os complementos, etcétera, etcétera, que le conlevaba, os gorros, os collares, os mantos, que, bueno, teñen, como vedes aquí, este manto, ben. O seguinte ano, bueno, continuamos co proxecto e traballamos outra vez baixo as mesmas premisas, desde outra perspectiva de aprendizaxe cooperativo, que non me vou parar, porque senón sería moi longo, pero sobre como chegou a ser Cangas unha vila olímpica. Cangas é unha población de 25.000 habitantes, me preguntaba Diego, o sea que é unha población xa, non somos o único centro de secundaria, hai 2 máis, e temos moitos olímpicos, ireades falar, sobre todo de David Cal, Teresa Portela, bueno, todos os nosos olímpicos. Entonces nos decíamos, Dios mío, pero como nunha vila hai tantos olímpicos? E entonces decidimos, hai moitos olímpicos porque hai moitos clubes deportivos, se practica moito deporte e se potencia moito deporte local, non? Iso que sabíamos nós, os profes, pero o que queríamos é que eles o investigaran, que viran cantos clubes había, máis alá do balonmano, que ahora temos un equipo en Asobal, o fútbol, que é o que máis lle gusta, aos nenos sobre todo, a patinarse, bueno, descubrimos que había club de colombofilia, colombicultura, non é o mesmo colombofilia que colombicultura, descubrimos unhas cousas curiosísimas, ben, e entonces decidimos investigar sobre o deporte local. E o título foi Como chegou a ser Cangas unha vila olímpica, historia do deporte local en Cangas. Entonces, en ambos casos vedes que se traballa sobre historia local, que se traballa moito sobre o local. Nos parece interesante porque eso engancha moi ben coa comunidade, en ambos casos aproveitamos moito a xente da comunidade para que veña a contarnos cousas ou para ir a preguntarlle cousas, e en este caso pasaron moitos clubes deportivos polo noso centro e foron entrevistados polos alumnos. Había unha batería de preguntas que se preparaban previamente, se gravaba a entrevista, logo eles tiñan que facer un vaciado de entrevista e contarnos un pouco, cada equipo cooperativo tiña asignado uns deportes. Pois podía ter, claro, nos que había moitos clubs, pois ao mellor ao fútbol, o equipo de fútbol solo investigou sobre fútbol porque hai moitos clubs de fútbol. Pero nos que hai colombofilia, colombicultura, petanca, bueno, esos deportes, digamos, máis minoritarios, pois o equipo traballaba sobre varios deportes e sobre varios clubes. Bueno, esta vez non hubo un produto así tan chamativo como bailar un baile, que é moito máis chamativo, pero sí se fixeron moitas actividades hacia final de curso cos clubes que se prestaron a levarnos as súas instalacións, a facer unha ruta de senderismo, etcétera, etcétera. E sempre, en ambos os dous casos, sempre, cada equipo cooperativo ten que facer unha presentación do que investigou e do que averiguou para os demais, porque senón os demais non sabemos o que os outros investigaron. Ben, con estas premisas e tendo en conta que, ademais, no centro non se traballaba solo nesa materia con aprendizaxe cooperativo e por proxectos, senón en outras materias, como, por exemplo, a miña compañeira de tecnoloxía traballaba en segundo por proxectos, porque en segundo os alumnos teñen que desenvolver un proxecto tecnolóxico, que teñen que construir un obxecto que conteña operadores mecánicos. O típico, imaginemos unha noria que dá voltas, etc. Ten que haber algo que se mova, digamos. E eles o facían, ele o empezou facendo intuitivamente, facendo un traballo por proxectos en equipos, e por eso tamén decidimos formarnos en aprendizaxe cooperativo, e en terceiro tamén hai unha parte do temario que prepara o alumnado, facendo investigación documental. Con todo isto que tiñamos na cabeza e que levábamos con esta experiencia así facendo cousas, nos urdeu, cando vimos a materia de primeiro que sacou a Consellería, que era investigación e tratamento da información, decidimos que por que non invertir unha parte do noso tempo en sistematizar todo isto que facíamos así,
un pouco de maneira intuitiva e un pouco de maneira deslavazada poñer en orden todo eso que tiñamos. E entonces pedimos unha licencia de formación que isto que está aquí, pedimos unha licencia de formación que desenvolvimos durante o primeiro trimestre deste curso e preparamos material para esta materia, vale? Que está, é un curso para un aula virtual Moodle, non? Que está aquí. Ben, este é o curso que temos subido na nosa aula virtual, que ten, como vedes, 8 unidades didácticas porque hai unha unidade didáctica 0. Vale? Hai unha unidade didáctica 0 e van de 0 a 7, polo tanto son 8. E vedes investigación e tratamento de información, hai unha guía didáctica, bueno, isto son unha serie de requisitos técnicos. O importante, hai unha unidade didáctica 0 porque nos parecía interesante poder abordar o que é o traballo cooperativo. Poder abordarlo desde un punto de vista práctico, non teórico, porque non era o obxecto da licencia de formación, de como podemos traballar en aprendizaxe cooperativo co alumnado. Entón, todas as unidades, vou a ver unha, como funciona. Hai un paquete SCORM aquí, onde está toda a parte documental e hai unha parte que son actividades para traballar na aula virtual, para que o alumno faga tanto en equipo cooperativo como hai algunhas que son individuais. Ben, esta é a parte de actividades e esta é a parte, digamos, que lle sirve ao profe para ir avanzando. Entón, esta que todas son similares, aquí ven que é aprendizaxe cooperativa, pero logo ven como formamos grupos cooperativos, como traballamos en aprendizaxe cooperativo, que está basado, para os que os coñecedes algo, no programa Cooperar para aprender, aprender para cooperar, de Pere Puyolas, que é o máis coñecido, o que recibimos todos a formación sobre el. Ben, entón, esta é a unidade 0, que nos parecía, dudamos moito onde metela, como facelo, pero nos parecía importante que estuvera aí, para o que non saiba ter unhas bases prácticas, e na bibliografía, pois está, o que queira afondar máis no tema está aí. Ben. E logo está a unidade 1, que aquí empezas a como se desenvolve un proxecto de investigación. Como se desenvolve un proxecto de investigación? O mismo, igual, isto sería para traballar o profesorado, todas as bases, aquí están os obxectivos, dar pautas, explicitar os pasos a seguir nun proxecto de investigación, pasos a seguir nun proxecto de investigación, constitución de organización de equipos, isto vemos que organización dos equipos, vedes como, non me podo parar pero está a vosa disposición todo eso, elección do tema, como elegimos o tema. Na elección do tema, diredes, a veces somos, digamos, guiamos moito máis o alumnado e outro día deixamos elegir. Depende, por exemplo, a profe de tecnoloxía, cando en terceiro traballa unha parte do temario con proxecto, non lle deixa elegir, porque é unha parte do temario que hai que traballar así. Por exemplo, no proxecto interdisciplinar nos deixábamos moita máis liberdade, porque non había temas concretos que necesitáramos traballar. O mellor si lle suxeríamos un elenco ou eles nos suxerían a nós. Depende de onde se vai a traballar. E é moi importante en todo este, si leedes todo este tema, o papel do profesor. Aquí hai un montón de cousas e un montón de actividades que se poden facer, pero é o profe o que selecciona. Isto non quere decir que teñamos que facer todo isto que está aquí sistemáticamente, porque, por exemplo, aquí lle dedicamos unha parte importante a traballar sobre as entrevistas, porque nos fixemos moitas entrevistas, pero se vos non vades a facer de entrevistas a ninguén, non ten sentido que eso se traballe. Eso é unha ferramenta que está aí por si se necesita. Tamén hai outra parte na que se detén moito en facer mapas conceptuais, en facer esquemas, en facer... Pero eso depende se o necesitamos ou non. Se o necesitamos o traballamos no tratamento da información, esa forma parte xa do tratamento da información. Vale, este é o proxecto de investigación. Aquí dá todas as bases con todas as actividades, por exemplo, esta é unha actividade, reparto dos cargos dentro dun equipo. Vale, entón empeza a realizar esta actividade empregando a estrutura lápiz ao centro, que aquí explica, de novo, que
lápiz ao centro, para que non se lles olvide nunca, non? E se explica outra vez como é a estrutura cooperativa lápiz ao centro. Vale, entón lle di, a idea é que empregando esta técnica queden asignados os 4 cargos entre os membros de cada equipo. E explica a actividade e logo eles teñen que facela e enviala á aula virtual. Isto está pensado para que o que queira instale este curso na aula virtual do seu centro e o traballe co alumnado o que queira, unha parte, enteiro, de acordo? Ben, entón, estábamos en esta unidade 1, que a 0 e a 1 son as que marcan as bases para logo empezar a traballar na búsqueda documental. Tamén tomamos unha decisión cando preparamos isto, nos debatimos bastante entre facemos todo este material basándonos nun proxecto como pode ser os planetas ou facémolo no vacío, sin decir este é o proxecto, senón cada un que traballe no seu proxecto. Decidimos facelo sin proxecto. Hai por aí outros materiais de outros compañeros que si o fan sobre un proxecto concreto, como pode ser o sistema solar. Nos decidimos que non facelo desde un punto de vista de teórico-práctico para que o profe o poida aplicar a calquer proxecto de investigación que queira, dándolle moitas ferramentas para, dependendo do que queira investigar, teña moitas ferramentas das que botar man. Ese foi a nosa idea. Vale? Ben, entonces, con todo isto, como podedes ver, as premisas das que nos partimos para o traballo por proxectos eran educación documental e aprendizaxe cooperativa. Educación documental desde a biblioteca escolar e aprendizaxe cooperativo a través de equipos cooperativos. Isto é a base da nosa proposta para traballar por proxectos. Entón, na nosa proposta imos entender por proxecto de investigación unha estrategia didáctica para que o alumnado desenvolva as competencias ligadas á alfabetización informacional partindo dun modelo educativo constructivista de construción de coñecemento non só de consumo e asimilación do mesmo. A metodoloxía a utilizar será a aprendizaxe cooperativa seguindo a Pere Puyolás e Ramón Lago co programa Cooperar para Aprender, Aprender para Cooperar. Ben, o traballo por proxectos, como vos decía, esas dúas premisas, a educación documental e a aprendizaxe cooperativa, hai dúas cousas que hai que ter en conta, que é unha metodoloxía para traballar contidos, pero tamén é un contido en si mesmo. Queremos que aprendan a traballar cooperativamente e queremos que aprendan a traballar en educación documental, a buscar información, a tratar información e a difundir información, que é o que dixo Diego. As fontes das que bebemos son as mesmas porque son as que están aí, non nos inventamos el e eu nada. Entón, é un contido en si mesmo e tamén é unha metodoloxía para traballar. De acordo? Entón, eu fago aquí unha cita de que a biblioteca non hai que entendela como un espacio físico, isto parece obvio, xa se dixo aquí 20.000 veces, senón como un espacio de aprendizaxe, non como un espacio físico, senón como un espacio de aprendizaxe, onde o alumnado se comprometa coa lectura en diversos soportes. A unidade, non me acordo se a 4 ou se a 5, lle dedica moito tempo a isto, aos diferentes soportes, non o libro, senón os cartéis, como leemos un cartel, como leemos unha imaxe, dedica moito tempo. Que nós non vamos a traballar no noso proxecto de investigación con cartéis, pois iso non traballamos co alumnado, pero traballamos con imágenes, sempre traballamos con imágenes. O mellor sí que debemos dedicarlle un tempo a como ler imaxes, non? Para construir conocemento. Ben, tamén partindo da proposta de Cice Domínguez de como se traballa dentro da biblioteca escolar do centro para construir, nós o fixemos no noso proxecto interdisciplinar, traballábamos desde a biblioteca, eu era membro do equipo de biblioteca. Como facíamos? Bueno, non hai que ir, aínda que nos íbamos en algún momento á biblioteca físicamente, se iba en algún momento físicamente á biblioteca, pero non hai por qué, porque a veces hai bibliotecas de aula, ou porque a veces, pois en primeiro e segundo, tiñamos tamén aulas a valar e tiñamos ordenadores no que podíamos acceder á información web, aínda que nos insistimos moito en combinar a información que está na rede con información que está físicamente nos libros, para que non esquezamos que hai outras fontes de información, porque senón nos esquece. E tamén había unha fonte de información moi importante
nos nosos proxectos de investigación, cando fixemos no proxecto indisciplinar, que era a propia comunidade. É dicir, as enquisas que lle pasamos aos pais, as entrevistas que fixemos aos clubes deportivos, as entrevistas que fixemos a membros destacados das parroquias no que se bailaban as danzas, eso tamén foi información que sacamos para logo eles facer o seu produto final. Eso tamén son fontes de información. Bueno, entonces, hai unha primeira parte na que se define o proxecto, que eso se fai na aula, con grupos cooperativos, e cando xa empezamos a verdadeira educación documental de busca de información é cando recurrimos á biblioteca tanto físicamente como de maneira virtual. E logo a aula outra vez para transformar toda esa información en conocimento e poder difundila. Bueno, os pasos a seguir nun proxecto de investigación que nos propoñemos, os vimos antes que están ali, é a constitución e organización de equipos cooperativos, a elección e distribución de temas e subtemas, a planificación do traballo e o desenvolvemento do traballo, que esa é donde de verdade empeza a educación documental, vale? Ao identificar as necesidades de información, a localizar as fontes, a analizar a información, interpretar e valorar, que veredes que o esquema de Gloria Durban das 3 fases, un pouco desenvolvido, porque vou agora a... E logo unha parte moi importante que era a comunicación, presentar os produtos propios e a avaliación. Nós tamén temos un modelo de avaliación que vos imos presentar. Bueno, que era plan de traballo, educación documental e avaliación. Esa avaliación, que non é final, ainda que aquí apareza así final, porque é unha avaliación que se vai facendo ao longo de todo o proceso e que vai modificando o plan de traballo. Ben, o plan de equipo, que é o plan de traballo, cada equipo ten que facer un plan de traballo con uns obxectivos, crear un nome, un logotipo, crear uns obxectivos tanto de aprendizaxe cooperativo, que eses van variando, porque a medida que van aprendendo a traballar cooperativamente se van dando conta das eivas que teñen e van modificando os seus obxectivos, e tamén os obxectivos do proxecto, é dicir, queremos investigar sobre este tema, queremos entrevistar todos eses obxectivos do proxecto. E logo os cargos, as responsabilidades, vedes, non? Hai como dúas ítems fundamentales que son a constitución e organización dos equipos e a elección e distribución de temas e subtemas. Este é o plan de equipo que está, isto está recollido aquí. Isto está aquí todo recollido en este apartado. Ben, a partir de que temos o proxecto definido, os temas escollidos, de que temos os equipos funcionando, hai unha parte sempre previa que é traballar no vacío, que eu lle chamo, que vamos a traballar cooperativamente ao principio de curso antes de ter un tema. Hai unhas sesións que hai que dedicar a aprender a traballar cooperativamente, vale? E logo xa se empeza a definir o proxecto e entón, claro, hai unha unidade que é a unidade 2, que é a biblioteca, que esta, que a Biblioteca Punto de Acceso á Cultura, que é unha simplemente de formación de usuarios, prácticamente, é unha parte de formación de usuarios, que se pode traballar máis ou menos en función de se o alumnado xa está formado en eso, non é necesario dedicarlle este tempo, e se non, sí, eso depende, non? Tipos de documentos, explicarlle, bueno, hai aquí toda unha serie de información sobre como se consulta unha enciclopedia, un dicionario. Bueno, isto só conocedes, os que estades en bibliotecas escolares conocedes todo isto, está aquí recollido en esa unidade 2. A unidade 3 empeza a verdadeira búsqueda de información. Como hai que buscar información? E depende da información que vayamos a buscar, pois utilizaremos uns medios u outros, non? Sobre todo, bueno, se fala do catálogo, se fala de buscadores e estrategias de búsqueda, tanto en un soporte físico como en un soporte web, como e onde guardar en favoritos, é dicir, se dá unha serie de recursos para traballar todo este tema da búsqueda de información. Ben, e hai unha serie de actividades, evidentemente, para traballar ese tema. Isto é un documento para o profe, que o profe ten que ir desenvolvendo na medida de que el queira e facendo uso do que el queira, e isto é as actividades que
pode ir desenvolvendo. Pode porque é o profe que decide se fai unha actividade ou outra, non hai por que facelas todas, vai traballando co alumnado. Ben, polo tanto, desenvolvemento do plan de equipo. O desenvolvemento do plan de equipo nada máis que é educación documental. Se vai desenvolvendo seguindo as fases que eles mesmos acordaron, que cada equipo... E a educación documental identifica que debemos buscar, onde podemos buscalo, si vamos a buscalo na web, si temos libros na biblioteca que nos poden axudar, si vamos a entrevistar a alguén, localizamos esas fontes, analizamos a información obtida, interpretamos e valoramos a información, organizamos e reelaboramos, bueno, isto que sabemos, estruturamos, creamos novo coñecemento e presentamos e comunicamos o produto. Isto, que nos pasa con esta última fase, que é a de difusión que decía Diego? Que nos pilla todo. E que nos pilla ao final de curso e non nos dá tempo. Eso o aprendemos o primeiro ano co das danzas, o segundo ano lle deixamos máis tempo para ese tema. Nos parecía moi importante, porque aí traballamos o tema da exposición oral, de como se traballa todo eso. Vou a facer un repaso polas unidades didácticas que temos en ese sentido. Buscar, organizar e reelaborar. Da búsqueda de información a lectura crítica, como aproximarse a un texto, tipoloxía textual, textos continuos, textos discontinuos e textos electrónicos. Entón, hai unha serie de material para que o profesorado poida apoiar toda esa búsqueda documental e como ensinar a ler todo ese tipo de textos. Tamén estrategias e técnicas de comprensión, lectura de imaxes, lectura de hipertextos. Bueno, por exemplo, vamos a abrir lectura de imaxes, exemplos de lectura de imaxes, todo isto que podemos usalo ou non. É dicir, claro, o compañeiro que este ano está dando a materia de investigación e tratamento de información, que antes, sabedes que o proxecto interdisciplinar era unha materia que non era avaliable. Agora, esta materia nova, investigación e tratamento de información, é avaliable e ten unha cualificación. Entón, me decía, é que claro, el me di, é que todo isto, porque ele está traballando xa sobre este material, é que todo isto non dá tempo. E digo, é que non hai que traballalo todo. Según o proxecto de investigación que ti esteas facendo, utilizarás unha parte ou outra. Porque se eu non fago entrevista, non vou utilizar todo o material que hai aquí sobre a entrevista. Se eu fago, en cambio, traballo moito na web, porque a información está basicamente na web, teño que dedicarlle máis tempo a como se busca información na web, como evaluar unha páxina web que sea fiable ou non, que o dixo Diego, etcétera, etcétera. Dependendo do tipo de documentos que utilice, pois vou utilizar un material ou outro, non? Isto... Bueno, a unidade 5 fala da presentación de produtos, de como elaboramos un informe, co que averiguamos, unha presentación, sea un PowerPoint, un Gloster, bueno, cada un vídeo en YouTube, subido a YouTube, bueno, cada grupo decide un pouco como presenta aos compañeiros a información que topou e como se fai unha exposición oral, como presenta, é dicir, este tema de non podes ir lendo as diapositivas que tes aí, non podes, tes que falar para o público, bueno, unha serie de pautas sobre a exposición oral que están aquí pois subidas. Redacción do informe, borrador do informe, deseño de, por exemplo, deseño unha presentación de diapositivas, por exemplo, unhas pautas para facer unha presentación de diapositivas. Estamos falando de alumnos de primeiro, isto está pensado para alumnos de primeiro e segundo da ESO, pero tamén está pensado para que calquera profe en calquera materia que traballe por proxectos poida utilizar parte deste material para a súa materia. Bueno, e logo temos dúas unidades que son a 6 e a 7, que son como transversales, que son, nos parecía que como hoxendía gran parte da investigación se fai a través da web, que debíamos de dedicarlle un apartado aos beneficios e riscos do uso da rede, e entón temos aquí un material complementario de seguridade e privacidade, identidade, como
como actuar ante a vulneración de virus e fraudes, e tamén de redes sociales, ¿vale? De como comportarnos nas redes sociales, ¿no? Isto está aí para usalo si se quere ou non, e unha que é a de dereitos de autor e creacións colectivas. É dicir, todo o tema que veredes aquí na presentación de respetar os dereitos de autor de outro, facer respetar os nosos dereitos de autor, como buscar material na rede con licencia para compartir, etc. etc. Ben, o que decía, todo isto está basado no modelo ideado por Gloria Durban e Ana Blasco, tratamento de información, busca de información, tratamento e comunicación. E eu recomendo este material que está basado en este plantexamento da Xunta de Andalucía, desde logo a nós nos sirveu, foi un material de referencia que supoño, se me abre, se non me abre, vos queda aí como referencia. É un material que está digitalizado, desea abrir, e que sigue estes pasos e que dá moitas actividades e moitas ideas. Moitos o coñeceredes, desde logo a nós nos sirveu moito para desenvolver todo este plantexamento. Mellor non quere. Non, está aquí, está aquí. Está aquí. Pasa que tarda porque é un PDF bastante importante. Bueno, mentras carga, podemos avanzar un pouquiño e aspectos que debemos ter en conta na educación documental. Bueno, isto que vos comentaba, localizar a información acudindo a distintas fontes, en distintos soportes. O alumnado ten tendencia a acudir á rede, punto, non hai máis, porque é o que máis le gusta. Nós temos que guiálos un pouco en que hai outras fontes e outros soportes para buscar información. O que vos decía, a propia comunidade aporta información, os libros, as enciclopedias, o periódico, as revistas. Analizar, interpretar, eles, o primeiro que topan, xa sabedes que é o que se quedan, a primeira página que le apareció, metieron allí danzas tradicionais, a primeira páxina, pois xa está. Hai que ensinarles a buscar e a avaliar as fontes de información, a organizar, reelaborar e estruturar as ideas, tratar de responder as preguntas que nos formulamos, porque logo xa se olvidan do que estábamos buscando, e entonces xa se olvidan de que estamos buscando e para qué, e elaborar un guión e escoller un formato para presentar as súas ideas ao grupo. Vamos a ver si abreu. Bueno, programas para el desarrollo de la competencia informacional articulados desde la biblioteca escolar. Isto, aínda que non fala de traballo por proxectos, é moi útil para traballar por proxectos. Vale? Eu vos lo recomendo. Se o poñedes na rede aparece facilmente. Ben. Ademais, o que vos decía, deberán aprender a citar fontes, facer unha bibliografía e coñecer os dereitos de autor, así como coñecer as posibilidades e riscos que nos ofrece a web 3.0, xa que usaremos as TICs para buscar información, crear e compartir o noso coñecemento. Educación documental e o recoñecemento de autoría, recoñecer a autoría nosa e as dos outros, tipos de licencia de autor, como buscar na rede material con licencia para compartir. Isto nun proxecto nos parece fundamental. Cando buscan, é dicir, non podemos copiar sin máis, porque todo está feito por alguén que hai que reconocer a súa autoría, como citar, como facer unha bibliografía e unha webgrafía, e tamén, en canto ás TIC, como buscar información, os motores de busca, buscar imaxes, sons, seleccionar e almacenar a información con marcadores sociais, como elaborar coñecemento cooperativamente. Nos utilizábamos o Google Drive ou o Google Classroom para que eles puderan traballar ao mesmo tempo nun único documento de maneira colaborativa e cooperativa. Nos o facíamos porque nos parecía que para traballar en aprendizaxe cooperativo tiña que ser así, cada grupo tiña creado o seu Drive no que podían traballar eles na clase ou na casa ao mesmo tempo, vendo todos os membros do grupo que están facendo os outros. Cada grupo tiña un drive e traballaban así, e iso era o que utilizaban logo de base para compartilo, e o subíamos ao blog para compartilo con todo o mundo.
E pode haber outras maneiras, esta é unha proposta, calquer ferramenta a ti que sirva para traballar colaborativamente e cooperativamente nos vale, e logo para coñecer e para comunicar o conocimento tamén o de vídeos, presentación de diapositivas, gloster, blogs, todo eso, non? E tendo en conta a seguridade e a privacidade, as boas formas de uso das redes e tamén falando algo, se há lugar, dos riscos da utilización das redes sociais. Bueno, o tema da avaliación, que é o último que nos queda así, que sempre nos preocupa, como avaliar todo isto, porque estos son moitos aspectos a avaliar, nos propoñemos unha avaliación basada en tres pilares. Avaliar o traballo en equipo a nivel individual, como traballa cada alumno en equipo, avaliar esa aportación, como traballa o equipo a nivel de grupo, a nivel grupal, e o propio proceso de investigación, o contido, por así decirlo, o contido que se está avaliando. O traballo en equipo a nivel individual se propón a través dunha parrilla de observación, dunha grella de observación. O traballo en equipo se analiza o traballo en grupo xunto co grupo, o grupo fai autoavaliación e logo se fai unha avaliación compartida co profesor. E o proceso de investigación, pois eso, a través de cuestionarios, de actividades. E o análise do traballo en equipo o que nos leva a revisar o plan de equipo periódicamente, e cada un destes apartados ten unha cualificación que logo hai que ponderar. Cada profe lle dará a súa ponderación. Isto ten que ter unha calificación que pode ser o 25% da nota, eso xa cada un. E esta é a nosa proposta e para que propoñemos nese curso de aula virtual, propoñemos unha serie de instrumentos de avaliación. Vale? E, outra vez, a avaliación revisa sempre o plan de equipo, porque o mellor descubrimos que non estamos traballando ben cooperativamente. Hai un que o está facendo todo, hai outro que non está facendo nada, e entón eles o van a decir, e o van a poñer de manifesto cando se fai a valoración do plan de equipo. E entón aí hai que revisar, reorganizar. Hai un que o secretario que non está cumplindo coa súa labor, hai que reforzar eso. Un obxectivo do plan de equipo pode ser reforzar o traballo do secretario porque non está cumplindo ben co seu cometido. Vale? E non sei se algo máis. É o que vos decía aí, que gracias pola vosa atención, que para o que queirades, estou a vosa disposición. A Diego e a Begoña por amosar estas experiencias tan interesantes e tan ricas. Gracias a todos vos tamén.